entidades sociais e empresas. O objetivo é, claro, valorizar o patrimonio natural e simbólico, bueno, o vento estas cousas pasan, destes territorios e sobre todo a súa localización privilexiada e o seu solpor especial como elementos clave para impulsar un turismo sustentable, fomentar o desenvolvemento local e construir unha identidade atlántica compartida. Grazas ao coñecemento científico sabemos que aquí, na Costa da Morte, Gustaríame agradecer a presenza hoxe aquí do don Alfonso Rueda, presidente da Xunta de Galicia, don Pedro Blanco, delegado do Goberno de Galicia, a directora da Fundación Centro de Estudios Eurorregionais Galicia Norte de Portugal, don Inés Guzmán, Jorge Mira, físico e catedrático da Universidade de Santiago de Compostela e un dos artífices deste proxecto, Lucrecia López, profesora da Universidade de Santiago, os meus compañeiros, alcaldes e concelleiros da comarca, a todas as persoas convidadas a este acto, veciños, veciñas e visitantes. Benvidos a Fisterra, benvidos a nosa vila, benvidos tamén a vosa vila, e benvidos ao Finisterrai, ao fin do camiño, ao fin da terra e ao quilómetro cero. Hoxe, como alcalde de Fisterra, non podo sentirme máis que honrado de estar aquí compartindo con todos vos este momento tan importante para o noso municipio e que, sin dúbida, vai ser un día que vai quedar grabado na memoria de todos nós e tamén no da fisterranía. Fisterra é sinónimo de paraíso, é un lugar distinto, aquí non nos falta de nada. Temos gastronomía, temos paisaxes idílicas, temos de todo. A nosa xente, e tamén temos o privilexio de ser un dos puntos da Europa, un dos puntos máis occidentais da Europa, non? Con o noso faro que tedes as minas costas como un dos maiores baluartes. O Cabo Fisterra, en especial o noso legendario faro, un imán dende a antigüedade que atrae a viaxeiros de todas as partes do mundo, é un atractivo para peregrinos que non consideran que a súa viaxe rematase ata chegar aquí, ao fin da terra, ao quilómetro cero, sexa o mellor escenario da posta en valor do último solpor da Europa continental. Como unha gran chama, o sol afoga nas augas do mar de Fisterra. Moitos son os que se achegan á punta do Cabo de Fisterra para non perder este fermoso espectáculo. Pero só o noso faro asiste puntual a cita de cada día, dende fai máis de 160 anos, o cal ten unha vista privilexiada nun balcón cara ao infinito. Ao noso carón, o promontorio rochoso do Centolo, onde numerosos buques finalizaron os seus días, o cal é testemunha da posta de sol sobre a inmensidade do océano, o mar da fin do mundo. Este mar do Finisterrai, este formoso mar que nos rodea, o límite das terras coñecidas, a fronteira do máis alá, o fin do mundo. A imaxe en todo o que nos rodea, a luz do atardecer que ilumina o horizonte, o sol ao fundirse nas aguas, a maxia do aerosolis, soamente hai que saber buscala. Como privilexiado de ser alcalde veciño de Fisterra, convido vos a todos nun sintes durante a observación do solpor que pechedes os vosos ollos e vos deixedes seducir polo encanto das ondas do noso mar Atlántico, sentir as caricias da brisa e que respiredes a pureza do Cabo Fisterra. Moitas gracias. Cando unimos formas de ser, cando unimos formas de traballar, como estamos facendo hoxe aquí en Fisterra, estamos construindo unha Europa máis forte, unha Galicia máis forte e, sobre todo, unha España moito máis forte, pero, sobre todo, tamén máis sostible e máis próxima ás persoas, porque a definición ou a finalidade de todo isto é ni máis ni menos que mellorar a vida das persoas. Por lo tanto, dende aquí só quero agradecervos abertamente todo ese traballo que desencadenou ou desemboca aquí e que non é máis que unha peza ou unha pedra en ese importante camiño que estades abrindo, animarvos a seguir traballando e, dende logo, garantizarvos e decirvos que o Goberno de España está ao vosso lado para seguir con proxectos como este. Moi boa atardecer, máis ben, delegado, alcalde, alcaldes e alcaldesas, estades por aquí, outras autoridades, benvidos os que veñen dende Portugal, especialmente benvidos os representantes, temos moitas cousas con eles a medias, de turismo do Porto. Bueno, sempre hai presión para falar, pero máis presión que falar antes de que se poña o sol, eu nunca sufrín. Entón, como vou estar cun ollo mirando pa aquí e outro mirando pa vos, o mellor é que remate pronto.
E rematar pronto e decir que noraboa por todo isto. Creo que unha magnífica idea. Estaba lendo o cartel agora e, bueno, di que o principal objetivo de todo isto é poñer en valor algo que xa temos. De que antes de que caia o sol sona moi de película, moi de... Pero sí, é verdade, non? Esta historia empezou aquí, fai 17 anos. Estaban presentes José Traba, antigo alcalde de Fisterra que vin por aí antes. José, non sei por onde andas, que era concelleiro do novo equipo de goberno. Estaba Santiago Garrido, subdirector da Voz de Galicia da zona da Costa da Morte. Estaba aquí un servidor, estaba Richard Ernst, premio Nobel por os seus traballos en resonancia magnética nuclear. Isto ven do programa Conciencia, un programa co que trae premios Nobel a esta parte do mundo, e traíuse de visita a este recuncho de aquí. E nun día parecido a este, o sol non era tan bonito, eu comentaba que o do Finisterrae, o fin do Imperio Romano, que os generais romanos quedaban pampos vendo este fin do camiño do sol. E el comentoume que, claro, o Cabo da Roca está un pouco máis para fora. Claro, aquí estamos nas coordenadas, son 9 graus, 17 minutos, longitude oeste, e o Cabo da Roca está 9 graus 30 minutos. Agora dice Inés Guzmán, e empezamos a apoiar este proxecto para a convocatoria do programa internet. E claro, pois, bueno, empezou a circular e une algo que xa estaba no imaginario. Rubén Nois, a veces contábame, non sei se non está Rubén, que está por aí, pero Rubén contaba que son esforzos por facer algún tipo de unión dos finisterrais europeos. Esa idea estivo pois moitas veces en riba da mesa e nunca se concretara. Esta é a primeira vez, como decía Inés, que se concreta dunha maneira pois burocráticamente organizada e con orzamento. É unha idea que ademais ten unha extensión posible. Boa tarde a todos, boa tarde, señor presidente, autoridades, representantes institucionais e demais autoridades. Gracias. Ben, para mí é unha honra tomar a palabra nese acto e mesmo nesa intervención dedicar a reflexionar sobre a importancia da Costa da Morte no imaginario xacobeo. En particular sobre o vínculo que neste territorio coa Posta do Sol e coa idea do fin do mundo, elementos fundamentais nese acto e nese territorio. Hoxe queremos reivindicar a historia e a identidade da Costa da Morte, poñendo en valor un lugar que, desde tempos antigos, foi visto como espacio liminar, de tránsito e de encontro co infinito. A Costa da Morte foi, e segue a ser, un escenario cargado de espiritualidade única, un punto de conexión entre o ser humano e o cosmos, entre o paso do tempo e a eternidade. Na configuración das rutas de peregrinación cara a este fin do mundo occidental. Xa no século XII, Oliver Santi Jacobi recomendaba como beneficio colateral visitar os santuarios que se atopaban nos camiños de acceso a Compostela. Séculos máis tarde, o italiano Domenico Laffi, no seu detallado Diario de Viaxe, relataba como visitar a Fisterra atraído polos seus santuarios, sen facer referencia a ninguna relación directa col culto xacobeo. Así, o camiño cara a Fisterra aparece máis vencellado a romarías marianas de Nuxía, a devoción ao Santo Cristo de Fisterra ou a tradición eremítica de San Guillermo, que non é a figura do apóstolo. Compre lembrar, ademais, que durante a Idade Media se consolidou unha auténtica rede de santuarios que atraían peregrinos de toda Europa. O Santo Cristo de Fisterra, a Virxe da Vaca de Nuxía ou a Ermida de San Guillermo.
Fisterra, neste marco incomparable, dende logo fermosura, Fisterra, Costa da Morte nunca defrauda. Temos aquí un poquinho de xiada no piano, son cousas do directo, entonces se resbalan as teclas ou calcara cousa, e este friaxo, así que non vos vamos a enredar moito, pero escollemos aquí uns temiñas que sin querer nos levan a Portugal, aos nosos veciños, aos nosos irmáns, porque nos gusta moito esta vista do mar, e hai unha canción que é moi fermosa, que se chama Meu amor a mariñeiro, que casualmente é de Fusan os ventos, con letra en galego de Lois Álvarez Pousa, pero que está basado nun poema portugués de Manuel Alegre, que era un poeta e ademais era político tamén. Entón, que casualidade que vamos cara a Portugal con este Meu amor a mariñeiro. Eu sou livre como essa
morrer. Eu sei que um dia virá, como se o mar e o vento e nos abrisse a cantar e passar polos lugares como vento no areal, abrir todas las ventanas coa escravitude acabar e passar polos lugares como vento no areal, abrir todas las ventanas coa escravitude acabar. Entre sombras misteriosas, enrompendo longe estrelas, trocaremos nossas rosas para depois esquecê-las. Se o meu sangue não me engana, como engana a fantasia, havemos de ir a Viana. Oh, meu amor de algum dia, havemos de ir a Viana. Se o meu sangue não me engana, havemos de ir a Viana. Venha esas palminhas. Partamos de flor ao peito, que o amor é como o vento, cantar a perder-lhe o jeito, é amor a todo momento. Se o meu sangue não me engana, como engana a fantasia, havemos de ir a Viana. Oh, meu amor de algum dia, oh, meu amor de algum dia, havemos de ir a Viana. Se o meu sangue não me engana, havemos de ir a Viana. Se anos verdes e canos, deixai-me com esta crença: os pecados têm 20 anos, os remorsos têm 80. Se o meu sangue não me engana, como engana a fantasia, havemos de ir a Viana. Oh, meu amor de algum dia, oh, meu amor de algum dia, havemos de ir a Viana. Se o meu sangue não me engana, havemos de ir a Viana. Muchísimas gracias. Muito obrigada.